Moitas gracias, Baldino, por ofrecernos a túa visión daqueles sindres en primeira liña. E agora vamos a dar a palabra a Carlos Barros, o compañeiro Carlos Barros, como decía eu. Carlos Barros, que hoxe é profesor titular na Universidade de Compostela, doutor en Historia Medieval, conta con infinidade de obras e de artigos publicados en revistas científicas, organiza congresos internacionais, conferenciante, o sea, se facemos aquí a historia, falamos do currículum de Carlos Barros, bueno, estaríamos largo e tendido falando. Sin embargo, nos interesa o perfil e a cara de Carlos Barros, que nos pode achegar aquel ano 1972 e moi especialmente no seu papel naquela folga de setembro. Estudiou Inxeniería Industrial en Madrid e pertencía ao Comité Universitario de Estudiantes. Ali coñece os vigueses Xosé Carlos Sabal, Manuel Mella, Enrique Curiel, que acaban de entrar no Partido Comunista. No ano 1968, Carlos ven para Galicia, onde compatibiliza o traballo nunha empresa co seu labor político, primeiro nas comisións campesiñas en Ourense e logo en Vigo, onde o comité local do PC lle encarga a misión de coordinar o movemento obreiro. Elexido pouco tempo membro do Comité Central do Partido Comunista, inicia o labor nas movilizacións da Solidaridade do 10 de marzo en Ferrol e comenzase a editar en Vigo o Vigo Obreiro. Logo veñen a folga en Vigo do mes de maio e posteriormente a do mes de setembro. Carlos. Boas tardes, compañeiros, camaradas, porque eu vexo para vos e vexo, pois eso, o que éramos hai 40 anos, porque vexo representadas casi todas as fábricas e vexo a Tito Ucha e vexo a Fernando Randulfe e Elvira Landín, a Camilo Nogueira que estaba en Citroën, a Xesús, Alonso Montero, é dicir, por non falar das fábricas que son a maioría dos que vexo estabades nas fábricas e polos perguiños brancos e que os coñezo fochedes tan participantes e tan testimuñas como os que estamos aquí. Somos realmente intercambiables, é dicir, podíades estar aquí e nos aí. De feito, creo que non me vou alargar moito, alonxar moito, porque penso que o máis interesante pode ser o coloquio. Eu fixen un esforzo, non me costou moito, de non falar como historiador, sino falar como participante, non? Tanto é así que cando lle pasei copia das octavillas daqueles días, que leín por riba, porque quería máis ben falar do que eu recordo, como fixo Baldino, que é a historia viva do movemento obreiro de Vigo, do que eu recordo, do que eu vivín, que como historiadores sabemos que é moito máis importante, son moito máis importantes as fontes que o propio historiador, e neste caso nós somos, en fin, unha fonte directa, non? Porque estamos aquí e falamos do que vivimos, sin, por eso, pensar que é un traballo inferior, porque é o que fago agora, pois buscar documentos, entrevistar a testimuñas, en fin, etc., que é o traballo de historiador. Mais importante é facer a historia directamente, como a fixemos en 1972. A mí me parece de especial importancia no ano 2013 cara ás novas generacións que se están mobilizando de novo. Estamos vivindo, na miña opinión, o momento de maior movilización juvenil desde os anos 60 e 70. Non me refiero solamente aos indignados, sino en general aos movimentos de movilización que se están vivindo en plena crisis económica. E claro, que nos atopamos? Que aquí celebramos o 40 aniversario da folga do 72 e nesas movilizacións as que eu me refiro naceron despois, teñen menos de 40 anos, bastante
menos de 40 anos, non? Entón, coido que este acto, estámoslo grabando, vai ser visto por esta xeneración, porque vámoslo subir mañán ou pasado ás redes, e temos a obriga de pasar ese testimonio, non, de unha xeneración a outra, porque os movimentos sociais son cíclicos, non? E o ciclo que na universidade se chama do 68, pero que tamén se deu no mundo obreiro, porque eu, decíamos, que edad tiñamos naquele momento? Eu tiña 26 anos no ano 76, pero Jaime Pereira tiña 25. Camilo, que está ali, tiña 36 anos. E Baldino, que era, veíamos, maior, tiña 42 anos no ano 72. Era a xeneración que na universidade se chama do 68. Digo ben? En que ano? No 72. 60. 72. Pois claro, no 30, o 72, 42. Aí. Entón, xa tiña medo que lle pusera máis sobre o menos, verdad? Entonces, que quero decir? Que é moi importante transmitir esa experiencia. Por eso, o primeiro que vou dicir está dirixido aos que eran xóvenes como éramos nós. É que non me podo creer, cando miraba a miña filla medrar, decía eu, pero se eu tiña, 26 anos, e antes, cando pasei polo do Ourense, pois tiña, 2 anos menos, tiña 24 anos. Non dixen a idade que tiña Luís, porque non me acordo, non teño, pero un pouco maior, pero non moito, éramos realmente novos, e que maduramos moi rapidamente. E o que vexo eu polos alumnos que non entenden, polos alumnos comprometidos, vamos, hoxendía, que son moito na universidade, o que non entenden é que como traballábamos cando todo era delito, é dicir, facías unha xuntanza, era delito, unha opinión crítica, era delito, reuníaste ou algo, algún tipo de asociación, era delito. A folga, eu xa sei que folga en galego tradicional pois claro, non traballar por diversión, non? Pero bueno, ao final quedou así, que é o que se chamaron as huelgas ou as greve en francés, como se di ainda en portugués, e facer folga era delito. E agora, como aquí, o que nos trae o movimento obreiro era non se dan de conta o que supoñía defender os intereses dos traballadores cando todo estaba prohibido, cando a fábrica era como unha cárcel. A mí me recordo cando fixemos a película sobre as memorias do meu pai, o rapaz da aldea en Barreras. Digo isto para ter un recordo con Pepe Cameselle, que non pudo vir hoxe aquí, non? E me decía, oye, se que aquí era onde era a oficina de París, creo que era París, o da Brigada Político-Social, e que a policía, a Brigada Político-Social tiña en cada... Era Baldo, o que estaba en Barreras. O de Barreras era Baldo? No, o jefe da policía social era Baldo. No, pero o que lle tocaba estar en Barreras, dixían en Barreras, parece que era París. Entón, que tiña unha oficina ali, que non, Ose un rapaz novo non se pode imaginar, tiña unha oficina, a Brigada Político-Social ali dentro. Na universidade, pois había, eu prometín que non, por non estar Ricardo, que falaría tamén da universidade. Na universidade, pois, o que tiña unha rede de espía, non facíamos ninguna actividade sin que houbera alguén, algún informador da Brigada Político-Social, que vivíamos nun estado policial, realmente, pero de verdad nun estado policial. Eso lle dá moito máis mérito que se fixo. Era un estado policial moi cuarteado, moi no tardo franquismo, é dicir, ao final da ditadura estaba todo xa moi resquebrasado, non? No sentido de que había moitas brechas por todos os lados, producto da resistencia, da movilización social e claro, o propio esmorocemento do réxime que o endurecía moito máis conforme nos achegamos ao cambio cara a democracia. O partido, como decíamos, daquela
o partido, quer decir, o Partido Comunista de España, aquí o Partido Comunista de Galicia a partir de 1969, tiña unha política que Baldino, como sempre, o explica todo con ese xeito que ten el, pero moi clara, que non diferenciaba de outras organizacións e que explica por que o Partido Comunista de España era a forza principal non solamente nos movimentos sociais, sino tamén a forza principal de oposición ao franquismo. E é que lle plantaba cara ao réxime. É dicir, que a diferencia mellor de outras organizacións que cuidaban os seus efectivos e procuraban non salir á luz pública, o partido tiña a política de salir á luz pública nas empresas, nas universidades e en general de dar a cara, sabendo que iso podía supoñer como represión. Por iso era o partido que tiña máis reprimidos, non? E máis encarcelados e máis torturados, verdad? Entonces, eso foi o que nos fixo entrar no Partido Comunista, pois a todos que entramos naqueles anos 60, anos 70, porque era o que lle plantaba cara a dictadura, co todo o risco que eso podía supoñer. E tiña a política que se chamaba das zonas de libertad, uns espacios de libertad donde se podía conseguir pois que ali a libertad de reunión, de expresión, etc., funcionara. E eso era así nas grandes fábricas e era así nas universidades máis activas, verdad? Entón, que pasa? Que nun réximen político desas características que para os que o vivimos, pois, bueno, efectivamente, nacimos nel, polo menos os que teñen a miña idade, eu nací na posguerra, e polo tanto xa levaba, cando eu nací, pois a dictadura consolidada, pois 7 anos, non? Entón, para nós era a maneira natural de facer política nunhas condicións así tan adversas. Para a xente de hoxe en día nin o poden imaginar. Por iso que cando se queixan, en fin, realmente se trata de un problema de descoñecemento histórico que nos temos que resolver facendo actos desta característica e chegando a esas generacións máis novas. Outro fenómeno moi peculiar que explica por que o sindicato Comisións Obreiras e o Partido Comunista de Galicia, Partido Comunista de España, estivéramos tan mezclados, tan mesturados, non? Traballáramos juntos, existían zonas donde as mesmas personas facíamos funcións ben no movimento obreiro, ben no partido, por exemplo, e así noutros campos. Tamén pasaba na universidade. É que as reivindicacións económicas, sociais e políticas non se podían separar. Polo que dixen ao principio, é dicir, se te manifestabas, se reivindicabas, se facías folga, inmediatamente era un problema de orden público e interviña a policía. Entón, naturalmente, para conseguir melloras para os traballadores, os propios traballadores, tiñan que plantearse o derrocar a dictadura dunha maneira natural. Non era unha cuestión puramente ideolóxica, era unha experiencia diaria, cotiá, en definitiva, é dicir, que era unha experiencia que nos levaba a logo nas hortalillas e na loita a xuntar as reivindicacións sindicais e laborais coas reivindicacións políticas, non quedaba outra, porque non había futuro para os traballadores, futuro para as súas familias, para o benestar e todo eso, mentras durara a dictadura. Eso logo, co tempo, tamén os empresarios se foron dando conta de que o desenvolvemento económico era imposible, constreñido por un régimen tan autoritario como o que nos tiñamos aquí. Eu sei que toca hoxe falar do 40 aniversario da folga do 72 e vindo con Camilo Nogueira, porque coincidimos os dous aparcando o coche, vimos de Santiago de Compostela no mismo sitio e claro, falábamos da importancia histórica de Galicia na loita contra o franquismo, concretamente do movimento obreiro e estas folgas, non a de Ferrol e a de Vigo. E eu diría o mismo de Santiago, da Universidade de Santiago de Compostela, que
tivo o maio do 68 en marzo, como é sabido, tamén organizado por Álvarez Areces e a organización universitaria do Partido Comunista de España naquel momento e outras organizacións. Entón, a reflexión que eu quero facer é como, sendo Galicia un país menos industrializado, con menos centros obreiros, con menos alumnos universitarios, hai 40 anos, xogou un papel ao mesmo nivel que Madrid, Valencia, Andalucía, Cataluña, País Vasco, etc. Gracias a un movimento obreiro en Ferrol e Vigo e un movimento estudiantil en Santiago de Compostela. A diferencia, e o dixen nun xornal, etc., en internet, a diferencia ao mellor de outros lugares, aquí a maioría da poboación non se mobilizou no mesmo grau que no resto de España, pero eso se veu compensado por unha maior movilización nos centros obreiros e no centro académico, o cal, digamos, co cal salvamos o honor histórico de Galicia, que estuvo nesa batalla en primeira liña e que daquelo que era a consigna ao final de todo que máis compartíamos, que era a liberdade, a autonomía e o estatuto de autonomía, o que nos permitiu, que a veces non se di, pois ter un estatuto de autonomía polo artigo 158 da Constitución ao mesmo nivel que País Vasco e Cataluña. Bueno, xa dixo Baldino a importancia que tivo a movilización de marzo do ano 72 en solidaridade con Ferrol. É moi importante, non foi tan masiva e nin durou tanto, pero rematou ben, como xa dixo Baldino, e todos os que a vivimos tivemos a impresión que era un ensaio de algo máis grande. Eu, daquela, xa estaba xa volvera de Ourense a Vigo e levaba a dirección dun xornaliño, que nos parece ahora un xornaliño, pero foi moi importante naquel momento, Vigo Obreiro, e recordo que no editorial que fixemos depois da folga do marzo, pois xa se decía isto, non? De que está pendente unha folga xeral en Vigo, o sea, tantas veces proclamada e feita, realizada en Ferrol a partir da masacre de marzo e que estaba pendente en Vigo. De feito, eu tuve que, despois da folga de marzo, tuve que ir a París, que era onde nos juntábamos coa dirección do partido, e foi cando me elixiran para o Comité Central do PC e querían que fora a representación do PC a un congreso de xuventudes comunistas nun país do resto de Europa e, bueno, a verdad é que naquel momento planteei que era máis importante que volver a Vigo porque estaba a situación moi a punto de instalar de novo, de estoupar de novo, non? De estoupar de novo. O digo como eu mesmo recordo que ten Baldino, que realmente se vivía, que estábamos moi a punto de outro acontecemento na liña da folga xeral política. Bueno, os colegas de Citrón, creo que nin Isidro morreu, xa. Sí? E Bacariza non. Bacariza non está aquí. Bueno, eles se reuniron comigo nun monte planteando que eran do partido, xa digo que estaban moi mesturados, planteando o de lanzar ou non o paro en Citroën. Creo que estaba no convenio naquel momento, era un problema laboral simple e a verdade que lle demos bastantes voltas precisamente por sentido da responsabilidade de saber que eso podía desencadenar a folga que estábamos esperando. Pero, en fin, eles eran o máis decididos e, de todas maneiras, eran quenes tiñan que tomar a decisión. Se fixo, xa sabedes, hubo uns poucos despedidos inicialmente, unha solidaridade que foi bastante rápida, cuestión de días, sobre a construcción naval e do resto das fábricas,
e polo tanto a folga do 72, que hai que dicilo con moita claridade, foi unha folga por solidariedade, é dicir, cos despedidos de Citroën, non? É dicir, que eso é moi importante, porque vivimos nun mundo donde os conflictos e as folgas, pois, bueno, en general, cada sector fai as súas, non? Cada sector fai as súas. Pero daquela, nas condicións nas que tiñamos, pois, a clase traballadora era un puño, non? É dicir, entón, se sentía un despido nunha fábrica, xa dixo, Baldino dixo, o de Asturias, pois, solidaridade con Asturias, Ferrol, solidaridade con Ferrol, e agora solidaridade con Citroën. Eso era, digamos, o sentimento motriz da folga. De maneira que as reivindicacións puramente económicas pasaron a un segundo plano, e aí eu creo que se ve unha clase obreira en acción histórica, non? En acción, o sea, que se sinte clase e que se defenden os traballadores os uns cos outros, collidos do brazo, pase o que pase, sabendo de que, porque non todo o mundo tiña, digamos, na súa cabeza a estrategia que podía ter os dirixentes e que podía ter o partido da folga xeral, etc. Se sabía, se sentía, pero o que máis move a xente, foi a solidariedade cos compañeiros despedidos. O proceso de folga durou 2 semanas, empezou lento, subiu, e ao final, os 2 últimos días, pois hasta a última fábrica que volveu ao traballo, como xa sabemos, foi Vulcano. Eu seguía o proceso, bueno, pola mañán veíamos no monte, etc. Pola tarde redactaba o tabilla do comité de folga, e pola noite no comité do partido recollíamos toda a información e facíamos balance. Tamén o facía a Inter de Comisións Obreiras, paralelamente. Mais ou menos, pois, sobre a marcha se iba improvisando, non? Eu fixen daquela uns apuntes que tampouco volvín ler, unha especie de diario da folga, porque tiña necesidade, antes de redactar as folgas do comité, que logo bautizamos Comité de Folga Xeral, tiña a necesidade de aclarar as ideas e de poñer as cousas en claro e en liña co planteamento da folga xeral. E naquel momento, vamos, as dúas cousas que tive máis claro é a importancia da octavilla e a importancia da Asamblea Obreira. A Asamblea Obreira son casi todos os días se fixeron unhas asambleas de xente de todo Vigo, de todas as fábricas de Vigo, que foi o elemento central de coordinación, máis importante que calquera comité e calquera outra cousa. E claro, estábamos 50, 60 anos antes, eso foi a experiencia dos soviets en 1917, non? E logo, un pouco despois, a experiencia dos consejos obreiros, de consellos obreiros que estudiou Gramsci en Italia. Era un fenómeno moi propio do século XX, de que en circunstancias moi excepcionales e de régimen político moi opacos, moi represivos, etc., o movimento se facía asambleario, non só na empresa, sino tamén, neste caso, no caso de Vigo, pois a Asamblea Obreira, fundamental. Sin eso non se explicaría a folga, non? E claro, ali, Baldino e os demais, pois, aí todos os que falaban, pois se iba trazando unha línea de traballo. As octavillas, tampouco está Figueroa, verdad? Bueno, Figueroa non pode faltar nesto, e Luís tampouco, Luís Ferreiro, e fala... Por favor, non me mezcles as cousas, fai historia pero fidelina, vale? Que eres historiador. Vale. Bueno, e eu creo que as octavillas, este é un dato de Figueroa que yo oín a él, e é moi importante, non? Que nese ano 300.000 folios se gastaron na multicopista, bueno, nas máquinas que tiña na súa casa. Aquí había un aparato
que servía a toda Galicia, do Partido Comunista de Galicia, que organizou Carlos Núñez, e que nunca caiu na más da policía, hasta que logo viu a democracia, etc. E imaginadevos, 300.000 folios son 600.000 octavillas. Eso é un medio de comunicación paralelo tremendamente valioso, tremendamente importante, non? Es decir, había máis lectores de octavillas que lectores de xornais e tal, e os xornais o que publicaban, que era escaso, aínda que na Voz de Galicia, bueno, aínda había algunha información por parte dos compañeiros que había ali na redacción. Estes dos aspectos da octavilla, para min, a Asamblea Obreira é o que explica o éxito e o elemento organizativo principal desde o punto de vista colectivo, non? A parte, claro, de que estábamos detrás os comités do partido e a coordinadora a Inter de Comisións Obreira. Logo, outra valoración tamén feita no momento, non? Porque non feita no momento é que se paraliza a industria. Aquí se falou de 26.000 folga, de 20 empresas, ás veces apareceu un listado de 23, 24 empresas. Se logrou parar Vitrasa, tamén aquí se dixo no vídeo previo de a Guardia Civil, para que funcionara Vitrasa tuveron que subir a tal, pero o obxectivo noso estratégico de parar o comercio non o logramos. Logrouse en Ferrol, despois da masacre, é dicir, Rafael Pillao e os demais compañeiros, ali mismo organizaron dividirse en grupos para parar a cidade, e co efecto, en fin, co impacto dos asesinatos, etcétera, que por certo todavía están sin investigar en sede judicial, non? Desgraciadamente levamos un enorme retraso en memoria histórica, pero algún día tamén se investigará, como se investigarán os sucesos de Vitoria no ano 1976, non como debe ser, porque foron actos extraordinariamente delictivos que teñen autores materiales e actores intelectuais. A mí naquel momento me impactou que a clase media de Vigo non se unira aos traballadores. E coincidiu de que había tamén en Francia, na clandestinidade, unha reunión de Movemento Obreiro coa dirección do Partido Comunista de España, e na miña intervención informando da folga de Vigo, pois fixen notar isto. E tamén me chamou a atención de que a dirección do PCE pois non lle extrañou tanto, e a Santiago Carrillo en particular. O sea, que eles tiñan unha idea bastante afeita das dificultades que podía haber para chegar á folga general obreira e á folga nacional, que é a folga de todos os sectores sociais, vamos. Non solamente a folga nacional. A verdad, por decirlo todo, é que as folgas xerais que conseguimos foron todas de tipo local ou comarcal, non? Ni sequera unha comunidade autónoma, non? E logo a folga nacional os traballadores puderon atraer ao comercio e a algúns sectores, etc., en algunhas localidades ou en algunhas comarcas, pero non o logramos, e iso, como sabemos, non logramos derrocar a dictadura da mesma maneira que, por exemplo, se cambiou de régimen político despois de 1979 no leste de Europa, ou últimamente pois no Magreb, no norte de África, en Túnez e Egipto, con grandes manifestacións que desbordaban, en fin, as forzas da represión, e que lograba incluso tomar, en fin, os centros públicos, ou simplemente desde dentro lles abrían as portas. Eso non se logrou. E non se logrou non porque nós non o intentáramos, porque esa é unha crítica de ultraizquierda que, aparte de odiosa, me parece insusta, tremendamente insusta, porque fixemos o imposible por derrocar a dictadura desde o Partido Comunista e do Xos Oreiras. Imposible. E non veñen a criticar de que frenábamos, que o PC frenaba. Como que frenaba?
fixemos o imposible, e había unha estrategia de folga xeral política e de folga nacional, para que fora o pobo soberano que encambiara o réximen político, que non puido ser, pola complicidade de amplios sectores, da patronal total, a complicidade da patronal foi total. Aquí en Vigo, claro, eles estuveron, tiñan a policía na propia empresa e estuveronse aproveitando durante todo o franquismo da inexistencia de verdadeiros sindicatos para impoñer unhas condicións de traballo e de vida terribles, non? Terribles. Hasta que viu a democracia non se empezou a respirar, e hasta que se fundaron sindicatos de clase democráticos non se empezou a respirar, non? Entón, nese sentido, a patronal moi cómplice con franquismo, é obvio, é unha obviedade, pero hai que recordarlo. Claro que a folga do 72, entre outras cousas, serviu para que moitos se deran conta de que o réxime era insostenible, porque a pesar de toda a represión, das unidades que trouxeron de fora de intervención rápida, como se di agora, dos miles de despedidos, que logo quedou menos, incluso co tempo se foi reducindo, non, o número de... Pero, sin embargo, hubo unha represión brutal e da xente que pasou pola comisaría, estades aquí, algún deles, dos malos tratos e de todo, a pesar de eso, a xente se mobilizaba e entón se deron conta que ese sistema político non era sostenible. Agora está de moda decir que a transición se fixo porque para entrar na Unión Europea tamén é certo, etc., para homologarse co resto de Europa e todo eso. Pero eu creo que a razón principal é que non eran capaces de conter mediante a represión a movilización social. Por lo tanto, estábamos nunha situación onde os movimentos sociales non éramos capaces de derrocar a ditadura, pero eles tampouco, como se demostrou, eran capaces de darlle continuidade, como pretendía Franco, de deixar todo atado, enatado, co rei Juan Carlos e todo o demais, en base á represión. Porque cando son moita xente que se moviliza, a represión, finalmente, pois, claro, perde efecto. Entón, nesa batalla tan frontal, é evidente que as clases medias e non digamos a Galicia rural non se uniu á loita contra a dictadura. Pasouse unha foto aquí, a mellor non lle prestachedes moita atención, pero para min é importante. Creo que é a manifestación do 22 de xullo de 1976 pola amnistía, que foi a primeira manifestación que foi negociada co gobernador civil, porque estábamos no ano 76, morrera Franco, e a pesar de estar permitida, como daquela acabábamos nas manifestacións no náutico, pois na foto se ve uns miles de manifestantes co puño levantado. É dicir, a pesar de ser pola amnistía e a pesar de ser semi-autorizada ou autorizada, non foi reprimida, estábamos os traballadores nada máis. A clase media de Vigo solamente se uniu ao movimento democrático, socialmente falando, a parte de individualidade, o 4 de Nadal de 1477, que tiñamos perto de aquí. Maximino San Martín nos deixara ese local aí mismo na entrada, Camilo, na entrada do aparcamento no que nos entramos hoxe, pois desde ali os mesmos que organizábamos as manifestacións anteriores, bueno, naquel momento, pois bueno, había xunta ou plataforma Prata Xunta, había ese organismo, había máis xente de outro partido, en fin, que estaban con nós e foi a primeira grande manifestación en Vigo pola democracia. Que déramos a cifra de 300.000, por eso de que en Vigo había 200.000 habitantes e viñera xente de fora, algo exagerada, pero cando a partir de aí se seguiu exagerando o número de manifestantes en Vigo, pero cando había xente aínda no cruce de Urzaiz e Vianorte, cando a cabeza chegamos ao club náutico. Por lo tanto, eu creo que no ano 72 foi cando os traballadores de Vigo aprenderon a facer folgas xerais.
se fixeron outras despois. A última, a participación este ano nunha folga e a final do ano que ven noutra contra os recortes e as políticas de austeridade. Pero onde se aprendeu en Vigo a facer grandes manifestacións é o 4 Nadal de 1477, donde xa de me paso a de media en 1977 que é cando realmente xa a maioría dos vigueses se uniron aos traballadores, sin recordo algún ata o día de hoxe o papel xogado polos traballadores en Vigo na loita pola democracia, salvo algunhas esculturas de ferro que o alcalde Soto puso por aí na Plaza da América ou na Gran Vía, así de puro realismo socialista, verdad? Pero fora deso, esta sociedade ainda ten unha débeda cos traballadores que non pagou. A democracia que os temos se lle debe aos sectores sociais, movimentos sociais, os traballadores estudiantes que loitaron por ela con grande sacrificio, non solamente os grandes represaliados que coñecemos, é que todo o mundo sufriu algo de represión, todo o mundo, é dicir, se falas coa xente personalmente, cada quen ten unha pequena historia individual que contar, non? Por lo tanto, eu decía, e volvendo de antes, que eu, polo menos, aprendín a dificultad, o sea, entreveín a dificultad que existía para derrocar a dictadura pola vía da movilización social, pola vía da movilización popular, pero non porque o PC, ou Comisións Obreiras, ou o Sindicato Democrático de Estudiantes non o intentáramos, sino por circunstancias varias. Nada máis, eu creo decir que a folga do 72 foi un fito histórico moi importante. Para min foi unha folga victoriosa, non no corto plazo, porque eso sí, é que eu aplico nesto mismo criterio cando estudio calquer outro conflicto social ao longo da historia. Hai que ir ao medio e ao longo plazo para ver os resultados dun movimento desa envergadura. A corto plazo, o sistema sempre reacciona con violencia ao cambio que se pretende facer, e así foron os despidos, fundamentalmente. Logo, de alguna maneira, unha gran parte ou a maioría foron readmitidos. Os últimos, na democracia xa, en 1976 e 77, recordaba comigo Jaime Pereira, que incluso foron readmitidos da folga do 62, e o que é máis importante, a parte política das reivindicacións do movimento obreiro, que son as libertades políticas, que é a liberdade sindical, se conquistan plenamente na transición entre o ano 77 e o ano 79. Eu creo que as bases do actual sistema sindical se puseron en 1972, e as bases da democracia tamén, etc. Outra cuestión que non é para hoxe, é outra historia para outro día, é como nestes 40 anos pois a democracia se foi degradando de alguma maneira, non? Se foi degradando de alguna maneira, e os que loitamos por esta democracia, desde logo animamos, eu desde logo animo aos que queren ir a unha segunda transición con unha democracia donde non pase o que está a pasarse en España, e é que as institucións representativas e a chamada clase política cando se fai un sondeo son os organismos máis desprestixiados do país. Por eso non loitamos nese sano, verdad? E por eso eu creo que é moi importante que a democracia en España pase por unha segunda transición con elementos de democracia directa, e que se podan sentir a xeración futura tan orgullosas
da democracia española, como nos sentimos a nosa loita e dos resultados que conseguimos, que foron fruto do que nos podera, do que non son os que queríamos, senón foron froito das circunstancias e da correlación de forzas, dunha transición que hubo que facer baixo a bota dun poder militar que seguía sendo o poder militar do réxime de Franco. Nada máis, e por min, está todo ben.